expresar o meu máis sincero agradecemento a todas as persoas que involucradas nesta organización, os expositores, os participantes, os cabaleiros, que sin eles non sería posible facer a Festa do Cabalo, e a todas as persoas que dunha maneira ou de outra colaboraron co seu esforzo e o seu traballo para facer posible esta xuntanza. Moitas grazas por a presenza e que teñades un moi bo feliz día. Espero vervos por o ano, que será máis e mellor. No máis, estamos aquí na Festa do Cabalo para celebrar entre os veciños unha reunión que xa se leva celebrando desde fai moitos anos. Creo que cumprimos este ano cas expectativas, con a comida popular, un xantar popular, con a afluencia de 40 cabaleiros. Temos agora mesmo, despois do xantar, o concurso de trote, andadura chapeada, andadura serrada, con premios, bueno, a verdad é que o paraxe no que celebramos a Festa do Cabalo é un paraxe ideal, un sitio moi bonito, con moita historia, que nos enche de orgullo.